A Deputación de Ourense e a Xunta de Galicia impulsarán a mellora e modernización das prazas de abastos da provincia, potenciando estes espazos como o mellor escaparate para os produtos de calidade locais e para dinamizar a actividade comercial nas vilas. Así se reflexou no protocolo de colaboración asinado esta mañá no Pazo Provincial entre o presidente da Deputación e o conselleiro de Emprego, Comercio e Migración. Falamos de prazas de abastos que requiren dunha diagnose previa que as poden convertir en mercados excelentes, un proxecto, e aí entraríamos a través deste protocolo, en convenios directamente cos concellos para poder, canto antes, como digo, rematar esas obras que as convertan en mercados excelentes. Un exemplo foi, pois, estuvemos prácticamente fai pouco máis de 2 semanas na Praza Bastos de Xinzo, que está nesa liña de convertirse en mercado excelente, pero hai outras, como pode ser a de Ribadavia, a de Carballiño ou a propia de Celanova, non? O documento supón o punto de partida para establecer convenios de colaboración cos concellos interesados na mellora dos seus mercados, cunha achega da Deputación que alcanzará o 20% do custe do proxecto, mentres que a Consellería financiará o 70% e os concellos o 10% restante. Lugar de comercio moderno, comercio atractivo, comercio próximo e, por lo tanto, un factor de dinamización que vai a ter Xinzo, donde tiña un problema, vai a convertilo nunha excelente oportunidade. Froito deso é do que xurde este protocolo que se convertirá nun convenio efectivamente inmediatamente, porque entendemos que ese modelo é replicable noutras prazas de abastos e eses obxectivos se poden conseguir